árboles arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Willy garda a colmea. Aquí está o próximo cambio de garda. Boa sorte o teu primeiro día, novato. Pero, e o teu casco onde está? Non o dei atopado e mirei por el en todos os sitios. Pois así non estás moi de acordo co regulamento. Ademais, o xuiz Cera de Abella ten cita para falar coa raíña. E como te vexa, así... Agarda aquí, Willy, vou ir buscar un casco. Ai, toma. Non é un casco oficial, pero polo menos é do teu talle. Iso é justamente o que necesito. Alto! Está ben bo. Con este pole inspeccionado está todo ben guardado. Quérelo probar? Delicioso! Todo ben, podedes pasar. Alto! Eu pensei que ias quedar dormido. Esta colleita é realmente deliciosa. Quero ese pale. Facede algo para que o consiga. Entendido? Ajá, sí, xefe. E son demasiadas abellas para nós os dous. Oh, veña, atoparemos algo para camuflarnos. Un segundo, teño que probar isto. Moi ben. Desculpade, pero non me sinto moi ben. Teño que marchar un momento. Pero non podo quedar aquí eu só. Estou eu aquí. Ai, isto está genial. Quen ia pensar que ia estar facendo garda coa miña mellor amiga? Alto! Este pole... Creo que comín demasiado dunha vez. Alto! Como cheira. Probablemente estea malo. Onde colleches este pole? Eu collo onde me din que o colla. É de flor de maceira, pero as flores están murchas como nunha árbore enferma. Mira, Willy, é o mesmo pole que comeu o garda. É o pole que o puxo enfermo. Non sei. Quizais... Ai, non. Por que ten que pasar isto estando eu de garda? Temos que avisar a raíña. Veña, vamos. Ei, mira, podemos entrar. Aí, agarda. Hola. Willy, que é ese casco? Por que estás aquí, Willy? Este pole, majestade, puxo un dos gardas enfermo. Pole malo. Alerta vermella! Hai que deter a colleita. Ti, ven comigo. Móstrame onde o colliches.
Grazas por traer isto á miña atención, Willy. Agora volva ao teu posto. Collede todo o pole malo. Amoreádeo aquí. Ajá. Agora podemos entrar. Maia! E ademais de garda! Confían a protección da colmea a unha semente rebelde como a ti. Cando acabarán estas sorpresas? Ai. Pero estamos en alerta vermella e ten que valer así. Se ves que chega alguén con pole en mal estado, dille que yo leve á raíña. Entendido? Volvín, Maia. Willy, temos que facer algo para quitarche o impo. Un susto, necesitas un susto. Pero... Maia, onde vas? Pole delicioso. Ahí vamos. Avespas! Maia! Maia! Volve, onde estás? Xa non teño impo ningún. Maia, atacaron unhas avespas. Entraron na colmea. Que? Temos que ir tras elas rápido. Pero eu ia vixiar a entrada. Desculpa, é algo urxente. Podes vixiar a entrada da colmea? Cando mo dixo estaba ocupado. Non yo puiden facer. Desculpade, non veríades a señorita Cassandra? Willy, non podemos dicir nada porque se asustarían todos. E iso sería un desastre. Temos que avisar a raíña. Non, Maia, por favor. Se a raíña descobre que deixei entrar unhas avespas na colmea, vou ter problemas. Pero imos ter máis se non a avisamos. Hola! Somos nós! Quietos todos! Onde está esa deliciosa colleita do día? Non vos vou dicir nada. Fora da miña colmea. Que? Onde está ese pole super delicioso, Non vou dicir nada. Ai, sí. Iso ímolo ver, majestade. Ai, non. A raíña, supoño que agora xa o sabe. Non está ben que non compartas esa deliciosa colleita coas túas amigas, as avespas. Non me toques, canalla. Willy, ninguén debe saber que hai avespas na colmea. Non deixes entrar abellas obreiras mentres eu me libro das avespas. Pero, como o vas conseguir? Pois, tanto ya no pole malo. Orde da raíña. Quere que xoguemos aos acochos? Que? Veña, vaite agochar. ¿Estás seguro? E dilles a todos que xoguen tamén. Temos que xogar aos acochos. A orde da raíña. Saíde daqui, ladróns! Ei, ti, que faz aí? Que é iso? Non será pole o que estás agochando. Non é o pole. Si, xa, nunca che dixeron que non está ben que as abelliñas digades mentiras. Nunca, oídesme, nunca permitirei que levedes este delicioso pole. Si, si, xa, vaite por aí. Este pole é noso.
Oh. Oh. Vamos. Adeus, majestade. Sí. Moi ben feito, Maia. Agachádevos, agachádevos. Ven a raíña. Willy! Maia! Pero onde van estes? Abandonaron o seu posto. Oh. Avespas! Ai, mamaiña! É o roubo de pale do século. Ui, piedade! Non me maten! Ai, fixen o que me dixeches, Maia. Díxenlles ás obreiras que a raíña quería que xogasen aos sacochos para evitar o pánico. Ben feito, Willy. Xa podedes sair todos. Acabouse o xogo. Non estaba agochado. Willy! Maia! Esta vez van moir. Maia, Willy. Foron maravillosos. Pero son gardas e abandonaron os seus postos. Sí, pero grazas a eles esas avespas ruín só roubaron pole malo. E evitaron o pánico na colmea xuícera da Bella. Merecen unha recompensa. Non me van expulsar da colmea, aínda que non sexa un bo garda. Neste caso non, Willy. Entre mentres, coñezo dúas avespas ás que lles vai pesar moito o que fixeron. Non crees, Willy? Ai, o estómago de tanto que Que me destes para comer.